Xa sabemos a época na que viviu o vilanovés máis antigo do que temos coñecemento. Os restos óseos de Ventura, como foi bautizado o esqueleto, viaxaron dende Cálago ata Miami. Ali foron sometidos a proba do carbono 14, que lles calculou uns 1600 anos de antigüidade. Sabemos que allí enterraron a alguien pues hace 1500 años. 1500 algo. Y eso quiere decir que si lo enterraron allí, lo enterró alguien más que vivía, no vivía solo, alguien lo enterró que él no se autoenterró. Es decir, que allí había un asentamiento. Y había un asentamiento hace 1500 años, estamos hablando en el siglo V, estamos hablando de por lo menos 100 años antes del teórico fundación del monasterio de Cálago. Os restos apareceron na zona sur do xacemento nun espazo no que non había información sobre unha posible ocupación. Non se puido determinar o sexo do individuo, pero sí que superou os 50 anos de idade e que padecía diversas enfermidades relacionadas cos osos. Todo apunta a que foi soterrado seguindo o rito cristián. Estamos ante un rito cristián. Estas, normalmente na historiografía arqueolóxica, este tipo de enterramentos aparece na bibliografía como paleocristiá, pero o que está claro é que abaixo, na zona sur, temos unha necrópole, e unha necrópole está asociada a algo. A xente non se enterra nun sitio por motivos que non ten justificado. Se se enterran ali é porque hai algo que fai que a xente se enterre ali. Un novo indicio que podería apuntar á ubicación do antigo mosteiro de Cálago, que foi arrasado polos normandos. Penso que no futuro teremos un centro arqueolóxico, quizáis, como decía Mario, non con demasiadas evidencias a nivel de materiais, falta ver o que vai aparecendo, pero sí con suficiente entidade como para hilar unha historia desde a época castrexa hasta, alo menos, a plena Idade Media, coa época románica e incluso posterior, porque sabedes que a igrexa continuaba sendo utilizada como parroquial hasta o século XVIII aproximadamente. A intención do goberno local de seguir afondando no xacemento de Cálago é clara. De feito, xa están a facer os preparativos para organizar unha nova intervención no verán do 2021.